proxecto persegue pois, despertar a solidaridade da xente, tamén dar un espazo de solidaridade e colaboración dos alumnos, do alumnado. Penso que os rapaces son solidarios, entonces simplemente hai que dar un espazo e a oportunidade de serlo. Neste caso, pretendemos levar a cabo unha acción solidaria en cada etapa do camiño. Temos falado xa con distintos xeriátricos, no que os rapaces lle ensinarán a empregar o móvil, os van gravar, van recoller as súas historias, e así, pois, digamos que facer unha comunidade solidaria tamén. Ao mesmo tempo, pois, a xente que quixera, pois, podería aportar na conta do instituto, pois, aínda que fose solamente €1.